Concha! Coita, teñoche unha crema facial a un precio espectacular. Que non digo que estés cascada, Non estou dicindo eso, ainda que o pense, non o digo, vale? Pero estouche avisando que teño unha oferta especial, bueno, porque te la piel así daquela maneira, non? Interésache? Veña buscar un paquete. Pero non se enfade, muller. A ver, déxame ver o código. Vale. Aquí está. Ui! Que será? Que será? É para o seu marido? É para o seu marido, verdad? Que sorpresa vai levar cando abra. Que maravilla. Gracias, Concha. Dios. Acaba de chegar o repartidor cun montón de paquetes. Isto está sendo un éxito. Un éxito polo carallo, Rafa, Non sei pa que che fixen caso coa tontería esta de poñer a farmacia como un punto de entrega de mensajería. E logo? Home, porque a xente entra, pide o paquete, daslle a marcha. Home, que é un punto de recollida, claro. Xa, pero dixen eu, bueno, poño o punto de recollida e unha vez que entran na farmacia collen o paquete, pero tamén compran algo, pero non compran nada. Ostras, chegou! Que chegou? Ainda te alegras? Estou a punto de despedirche, Que chegou? O que? Non me digas que me fixestes facer o do punto de entrega para as túas fricadas, para non mover o cu. Non unha fricada, é unha máquina de rayos X. Beige. No, veis, xa vexo o que é. Pero é unha máquina de rayos X. Pero como unha máquina de rayos X? Pero ti non ves que pides fricadas? Ti non podes pedir cousas que pida xente normal, a chavalada, Un móvil, unha play, unha muñeca hinchable, unhas cousas que pide a xente da túa edad. Pa que queres unha máquina de rayos X? Estaba barata. Baratos tamén están Andy e Lucas e nos contrata ninguén. Comprastes un robot campa para pasealo ou que? A can atrás. Que tal? Tal, Chicho? Que tal? A ver, mirar a tensión. Mirar a tensión. No, deixei de mirar a tensión de forma unilateral. Pero te la ven xa. No pienso volver a mirar a tensión nunca máis. Pero te la ven. Non sei como na miro, non sei. Non ganas nada con mirala. Basta que non mires, é como cando pasa a ferver o leite. E mira a ver se ferve, mira, non dá fervido. Aparte este ferve. Sí ou non? Sí ou non? Non pienso mirar mal a tensión, nunca máis. Entonces, o que ves? Veño a buscar un paquete. Que me parió. ¿Ves? É que nin Chicho ven mirar a tensión, Dios mío, pero isto que é? Que bon carácter ten esta muller, que maravilla. Pero que pediches, Chich? Pidín un XD100, vengo bravo, pero o bravo non dá vido. Seguimos co frío, e eu teño frío. E tiña un jersey precioso, de rayas, que non sei onde carallo metí. Precioso, que aparte me gustaba, así as rayas azules. Entón pedí un jersey novo, claro, non me quedou outro, porque collemo frío. Chicho, mira o teu ombro. Que? Que mires o teu ombro. No, ten cuidado, collemo frío nun ombro e no outro, no. Eso sí que chama a atención. Jersey precioso. Jersey precioso de era este tejido fino que che marca pezón. Precioso. E que color era? O jersey era así, deste color. Jersey precioso. Ah, igual está neste paquete, que leva aquí meses este paquete, non ten ningún destinatario, igual é o teu jersey, pode ser. Tanto leva aí o paquete? Levará 2-3 meses. Tanto non é o meu. Por que? Porque o jersey pedino hai 10 minutos. A ti és tonto. O sea, ti non és ben, Chicho. Aló. Home, se fixeste o pedido hai 10 minutos, vai estar o paquete aquí.
Pero que pensas que os paquetes andan á velocidade da luz? És tonto? Onde o pediches? Eh? Onde o pediches? Na página esta de roupa, Temu. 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 Os de Temu veñen de China, vai estar aquí un paquete. O Temu ven de China. Entón me temo que non vai chegar eso. Pena máis grande. Da igual, o jersey cando non busca de aparecer. Xa verás. Pero non vos chama a atención este paquete que leva aquí meses en destinatario? Ninguén ven a recollelo. Simplemente pon aquí. Non abrir. Non vos intriga? Antes de que mira... É que non sei para que ven aos ensayos este chaval. Antes de que... Antes de ver o cartel de non abrir non me intrigaba. Pero ahora intriga. Retomo. Vai retomalo, carallo. Ahora dalle por diante. Milagros, este chaval se un día cae, dá un golpe na cabeza e queda tonto, como nos vamos a enterar? Claro. Pero é que tens razón, Chicho, porque basta que che poñan. Non abrir? Non abrir para querer abrilo. A min igual. Porque a min hasta Eu- ahora non me interesaba. A mí tamén. Eu entro no autobús e pon, no, prohibido hablar con el conductor. Non tinha pensado falar con él, pero xa me apetece. Efectivamente. É que xa me apetece falar E con agora él. eu O das digo, indicacións ao mundo. Por exemplo, no Corte Inglés, as flechas do parking. Eso é si que eres tú. Ou anda tráfico por dentro mirando tamén. É verdad, é verdad, é verdad. Eso será, É verdad. digo eu. Pero ahora xa, poñer, non abrir. Basta que non abrir para que o queiras Trae abrir. para acá. Déxame mirar a mí. Ah, sabe que parece? Que? Tornillos. Parafusos, que é o día de letras gallegas para pasado mañana. Parafusos. Non. A ver, outra, que va? Axous. Cascabeles. Sí, porque é día de letras gallegas, pero non hai que tolear tampouco. Sí. Axouxele, sonajeros. Pero ahora porque sonou así, non entendo. A ver, espera. E agora, sona matasuel. Isto é un cachondeo. As tres. Que tres? Está o cabrón de Aitor que está. Aitor, a ver se paras con soniditos un pouco, carallo. Vale, olvidámonos do sonido, vale? Pódese saber o que hai dentro polo cheiro. Atención. Ostras, que raro. A que cheira? A que cheira? A cartón. Perdón que en Turquía anduveron me fixeron unha chapuza. Dame un calor. Dame un calor o pelo como estará Marcelo, eh? Cheira a cartón. Cheira a cartón, e chama a atención que o cartón cheira a cartón, non? Pero o mellor é droga. No, E logo a droga cheira a cartón. a droga non cheira. Porque quitan o olor a droga, para que os cas non se poñan locos. Pero a ver se vai ser unha bomba. Vai ser unha bomba? Pode ser unha bomba. Como vai ser unha bomba? Pode Pode ser ser unha unha bomba. A que? Deixa de mamín. Sí, home. No, deixa de mamín que fixen a mili en Ceuta. En Cuenca, joder. Tranquilos, eu sei o que facer, se é unha bomba, vámonos a ver. Non vos movedes, tal que aquí. Madre que te No, parió. non é, senón explotaba. Estás chalao, perdido. É que estás chalao. Que? Porque se chega a ser unha bomba xa estábamos todos jodidos. Pero prefiero morrer que estar con esta, vivir con esta intriga, con este sin saber. Xa sei. A miña máquina de rayos X beige. É unha máquina de rayos X. Beige. Preciosa, de Podemos color ver o que hai. X. Podemos ver o que hai no interior da máquina. Ah, con rayos X. Claro. Mira, a verlo. Espera. Aí.
Quer dicir, Ah, xa dicía eu, sí. Espera. na enchufas, non? Quer dicir, Non non. fai falta, ten pilas. É inalámbrica. Vaya, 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 interesante. Que? Non sabía que levabas tanga. Gastón, que? Non levo tanga, Eu non uso tanga. Non, o tanga é meu. Usas tanga, Chicho. Levo unha mañá porque puxeno ao revés, levo os 2 cilindrinos do mesmo lado. Un drama! Ainda menos mal que puxo ao revés, que se puño ao dereito. Abaneo. Pero mira a Sí, caixa. sí, Mira a caixa, a ver, polos... Que? Vaya, vaya, vaya. Outra vez. Que? Ten outra caixa dentro, polo que vexo por aquí. Está como o chiste, outra caixa dentro. O pin que ten un pin que non tiene fin. Estaban ben, estábamos mal, ahora estamos ben. Veña, estábamos mal, estamos peor. É como dicen, Antón Reixa está mal, Antón Reixa está mal. E logo estaba ben antes, logo estaba ben antes. Vamos aí. Estoy nerviosa, Estoy muy nerviosa. Era, a ver, tú que biche dentro? Vin outra caixa dentro Hai da outra caixa dentro da caixa. Bien, pois non fagas caso de non abrir e abre. Pero dame cousa, sí. Non vou abrir eu. Veña, acabamos. Viñemos a xogar, o que toque, e listo. Se é piso... Ah, pois sí que hai outra caixa dentro. Claro. A ver. Díxenvos que non a abrirades. Está bien explicado. E non pon destinatario nin nada. Non pon nada outra vez. Isto é como unha peli de terror, Sí, vese che moi asustado. Estános observando. Estános observando. Se che asustas. Vese che asustadísimo. Hai que mexar, que estou Sí, moi asustado. moito, Vai, que Menos mal que o dixeche, senón... Pero que misterio é este, Chicho? É terrible, Outra caixa, díxenvos que non a abrirades. Non entendo nada. Por que en carallo mandaría isto? Benvidos e benvidas, signore e signores, a unha nova edizione de Magia per tutti. Otra malla per tutti, a mierda de Telecinco, xa non jodemos. Quen é? Doctor Kurdogan en Turquía, non? O que cho puxo a ti? Estamos aquí nesta sórdida farmacia in Castro de Utei. Chamolle sórdida a Oh, farmacia. sórdida, vou che poñer eu a ti o outro oído, mona. Mo vou chamar sórdida a miña farmacia, payaso. Preséntome. Son Rafael, o adivinho. Rafael. Como o divino Rafael. Rapel. Non Rafael como o cantante. Ah, como cantante Ah, Rafael. xa sei. Ah, Vas a adivinar o contenido da caixa. Non vou adiviñar o contido, xo sei. Porque esta caixa enviei na illo. Hai 3 meses fixen unha predizione. Puxen o nome do novo Papa. Metino nesta caixa e enviei no qui. Podo entender eu tamén italiano, Estou flipando. Pero vamos a ver, como que meteu o nombre do Papa Novo aquí? Eso non ten mérito ningún, porque todo o mundo sabe o nombre do Papa Novo. É León. León XIV. Claro. Pero vos sodes parvos, ou? Por qué? Porque o fixen hai 3 meses. Quen sabía que era o Papa hai 3 meses? Ah, fixo hai 3 meses, vale. Non berres, só. Bueno, ponte tranquila. Mo. Tampouco sin faltar ao respeto que che meto un hoste que non adivinas por onde che ven. Que te segue un pouco. Fagan o favore, querido e querida. Abran esa caixa. Miren dentro e atoparán o nome de Robert Prevost. E o novo Papa é... Fernando Ciomali.
Corta, corta. Corta, que isto non nos vale. Pero isto non é o Papa que sale, isto non é o Papa americano, non acertou. Bueno, cortade que isto nos vale. Non pasa nada, vamos ao estanco que hai aí ao lado que tamén é punto de entrega destes. Mandou outro paquete ao estanco. Ah, no, mandei 133, un por cada cardenal, sí. Pasa que agora é un follón porque hai que buscar onde está o Papa americano este, que non sei. E o resto que grava? Está unha merda todo, non vale. Borroi. Claro. E quedase só loco. É que do que interesa, claro. Esto é magia, ¿no? A maxia da televisión. Moi ben. Bueno, vamos buscar, vale? Veña. Venga. Espera. Chao. Espera. Que? Quer algo? Ah, vale. Levou máis aplauso de salida que de entrada. De quen se trataba? De quen se trataba? Quer dicir quen era? Sí. O presentador de A Voltas co Papa.